Hoxe non vimos falar de política, vimos falar de persoas. Hai apenas uns días unha moza agredida en Pontevedra despois de recibir insultos como bollera de merda e acabar golpeada con unha botella mentras camiñaba pola rúa. Hai só unhas semanas, en Santiago de Compostela, un mozo denunciou unha agresión tras recibir insultos homófobos como maricón de mierda e sufrir golpes que lle provocaron lesións. Os feitos están sendo investigados polas autoridades. Non son simples insultos, non son cousas de rapaces, non son feitos illados. Son ataques contra persoas polo simple feito de ser quen son. Dende o CIN Santiago condenamos de maneira firme e rotunda calquera agresión, ameaza ou discurso de odio contra o colectivo LGTBIQ+. Nunha democracia non pode haber cidadáns de primeira e de segunda. Non pode haber quen teña que mirar por riba do ombreiro ao volver para casa por medo a ser insultado ou agredido. A liberdade non consiste en odiar ao diferente. A liberdade consiste en que cada persoa poida vivir, amar e expresarse sen medo. Por iso hoxe queremos trasladar toda a nosa solidariedade ás persoas víctimas destas agresións e ás súas familias. Non estades soas. Santiago, Pontevedra e Galicia inteira merecen ser terras de respeto, convivencia e liberdade. Non podemos normalizar o odio nin mirar cara a outro lado cando unha persoa é atacada pola súa orientación sexual ou identidade. Porque detrás de cada insulto hai unha persoa. Detrás de cada agresión hai sufrimento e detrás de cada silencio hai unha oportunidade perdida para defender a dignidade humana. Dende o CIN dicímolo alto e claro. Contra a LGTBofobia, máis orgullo. Contra o odio, máis respeto. E contra a intolerancia, máis convivencia.